Moi boas a todas e a todos, benvidos unha semana máis a Debate no Eirado. A parada de hoxe é o Concello de Cerceda e os convidados vanse presentar eles mesmos. A ver, José, contanos un pouquiño sobre ti. Pois nada, eu chamo José, eu traballo nunha empresa Sondeos e tamén traballo ás veces cunha empresa de audiovisuales, mas, bueno, aquí tamén toco a batería nun grupo de aquí, teño un estudio, tamén produzo música, bueno, fago varias historias aí na... Moi ben, imos coñecer logo agora a túa compañeira, Marta. Bueno, pois eu chámome Marta, son daqui da propia parroquia de Cerceda, pero agora estou estudando na Coruña, estou vivindo ali, estou facendo o ciclo superior de laboratorio clínico, xogo ao fútbol no Dépor, e, bueno, tamén estou na comisión de festas daqui da parroquia. Así me gusta, tirando polas festas de Cerceda. Imos dunha Marta a outra Marta, a túa tocaia. Pois chamome Marta, son de aquí, da parroquia de Cerceda tamén, son fotógrafa, teño un estudio baixo o nome de Marta Fraga, o meu nome, non me compliquei, nadiña. E agora, por último, Uxía, contanos sobre ti. Bueno, son Uxía, son da parroquia de Meirama, estudio un ciclo superior de Administración e Finanzas na Coruña e son unha das capitanas do Atlético Cercedense. Pois feitas as presentacións, que vos parece se coñecemos un pouquiño máis da vosa vila? A parada de hoxe é unha peza tecida por 6 parroquias. Xuntas conforman este pequeno gran municipio. Xuntas conforman Cerceda. Chegar a Cerceda é como chegar ao paraíso. Abundan os espazos como estes, espazos onde relaxarse e desconectar, ateigados de historias que se agochan entre o verde e marrón da natureza. Abundan tamén lugares que rouban sorrisos, lugares onde esquecer e simplemente divertirse, lugares onde empaparse de alegría e desfrutar en familia. O Concello ten moi presente o seu pasado, conta con recantos onde amosar o seu patrimonio cultural, folclórico e medioambiental. Que máis podemos pedir? Pois agora que coñecimos un pouquiño máis sobre a vosa vila, vou vos facer un agasallo. Bueno, en realidade, 4. Pásalle a túa compañeira, porfa. Son unhas fotografías que foron realizadas nos anos 70, nos 77 en concreto. E vos, como veciños de Cerceda, saberíadesme dicir a que fan referencia? Por aquí a fotógrafa algo ten que dicir. Sí. Fan referencia ao conflicto que houve nas encrovas, como diste no ano 77, debido a que expropiaron prácticamente todo o territorio das encrovas, con todas as súas casas, todos os seus veciños, para a construcción para a extracción de lignito e de carbón nese mesmo territorio. Foi
foi bastante sonado en Galicia, en España, polo feito de que eso, íbase destruir unha cantidade de fogares, a súa cultura realmente, porque eran veciños super unidos, eran veciños que tiñan sempre as portas da casa abertas, podía entrar quen quixera. Esta revolta veu dada porque non sei fijo quen era, creo que era un dos enxeñeiros ou o arquitecto, non sei quen era, a lei dicía que tiña que pisar a terra das encrobas para poder expropiar a terra. Hasta ese momento non había posibilidade. Entonces o que se fixo foi, pois, chegou un cordón policial de ao mellor, creo que eran 70, 80 ao mellor policías. Exacto. Entonces os veciños das encrobas, neste caso, sobre todo as veciñas, foron quen se puxeron ao frente para os homes empuxalas dende atrás, fixeron como un cordón para precisamente frenar ese paso. Foi un cordón físico, literalmente, de empuxarnos uns aos outros para que non pisen a nosa terra. Estuveron, non quero mentir porque a verdade é que non estou tan formada, pero sei que ao largo do día non conseguiron realmente entrar. Nin pisar a terra. Son moi sonadas as imaxes, ademais, porque se ve a xente pois, co sacho, ca jadaña, con paraugas, o sea, pillaron realmente o primeiro que tiñan na casa para defender o seu, a súa vida, porque que non é que che tiren a casa, que ahora mismo somos máis materialistas, ahora mismo importanos a mellor, este mueble, este non sei que. Naquel momento era, que nesta casa criouse meu bisavó, criouse miña avoa, vanme destruir o meu legado, non teño nada que deixarlle a ninguén porque me van a levar todo. Así que, bueno, basicamente foi eso, foi a revolta das encrobas. A verdade é que o explicaches de maravilla, non sei se tedes algo que engadir a esta explicación. Pois, bueno, eu son bastante nova, entonces non tiño moito coñecemento desto, pero sí que miña abuela tamén me contado que había xente que, por exemplo, ofrecíanlle cartos e ofrecíanlle traballos para así, pois, facerse cas súas casas e facerse co territorio, e hai xente que aceptaba, pero tamén hai moita xente que non aceptaba, entonces, pois... Que preferiu quedarse no seu fogar. Sí, que preferiu quedarse no seu fogar e loitar por el. Bueno, vendo estas imaxes, neste momento no que lembramos o pasado, que tan importante credes que é ter presente o pasado, a historia? Eu creo que é bastante importante, sobre todo se houve un pasado como pasou aquí en España, que houve unha ditadura moitos anos. Eu creo que tamén é importante recordalo, pois, non sei, a frase esa de o home que non conoce o seu pasado está condenado a repetilo, non? Pois, eu creo que é importante ter presente e acordarse de todas as cousas, porque ao final o que sei pode volver a pasar, nadie que non. Por moita democracia que se diga que hai, unha cousa non quita que pode volver a pasar esa, que pode haber conflitos outra vez, entón eu creo que o pasado é importante acordarse para non repetirlo. Marta, de acordo? Eu estou moi de acordo co meu compañeiro, é verdad que se volve a repetir xa temos un pasado ao que podemos recurrir ou melloralo para así mellorar esa situación. E por aquí, Uxía, ti que opinas? Eu penso o mismo, saber no que se fallou para intentar melloralo, basicamente. Saber que, neste caso, loitaron por esa terra, que ao final non se conseguiu, pero que se pode facer mellor para que nun futuro se poida chegar, que non chegue a pasar. Aprender dese pasado que temos. Marta? Pois o mesmo, mas sobre todo porque é a nosa historia, aprender dos erros, obviamente, pero tamén aprender da unidade que tuveron eles. Eu creo que é unha unidade que ahora mesmo é moi difícil conseguir, somos todos moito máis individualistas, e nese momento que todo un pobo, que ao fin e ao cabo non é as comunicacións de agora, era que daban despois da misa para reunirse, para organizarse, e xa non falamos do momento da revolta, falamos de que despois foron meses e meses de negociación, de mirar todos por todos, non polo individual de a ti douche tanto, e ti cala la... Non, senón de a min interésame que toda a aldea teña un futuro, non vai poder ser aquí porque nos expropian, pero donde sexa que, e foi o que levou precisamente a que conseguiran os puestos de traballo, a que conseguiran que lles pagaran unha cantidade moito maior do que ao principio tiñan negociado, o sea, temos que aprender moito deso, da unidade e como se chega aos sitios, non por individualismos. E agora, facendo referencia a estas imaxes que vos entregaban, é certo que as protagonistas son maioritariamente mulleres. Entón, hai certos teóricos do nacionalismo que di que Galicia sempre foi unha sociedade matriarcal. Estades de acordo con isto? Eu non sabría dicirle. Non sei tampouco moitas referencias como para saber dicir se podría serlo. Pero pensades que as mulleres sempre tuveron aquí un papel importante, sobre todo en Galicia? Eu creo que sí. A verdade é que sí, xa se pode ver nestas imaxes que ti nos deches, que son primeiro as mulleres as que están diante, as que loitan por todo, e sempre foron amas de casa, sempre
sempre se tuvo ese, non sei, ese estereotipo, por decirlo así de alguna maneira, e penso que sí. Por aquí. Eu penso o mesmo, aquí sí que se vía que as mulleres eran como as que mandaban, no, porque ao fin e ao cabo era unha época diferente, pero sí que teñan un peso bastante importante na sociedade. E bueno, nesta revolta demostrouse. Exacto, basicamente, sí. Marta? Sí, claro, ademais somos netos de emigrantes, quero decir, quen quedaba na casa criando, coidando, sacando adiante como puideran, sempre foron as mulleres, sempre tuveron un papel moi de loitador, moi de sufridoras e de tirar para adiante como poida co que teño. E seguindo con este fío, co do conflito das encrobas, o que elas berraban era esta terra é nosa e non de Fenosa, era o que dicían na movilización. Vos pensades que agora os máis novos xa non temos esa ansia de mobilizarnos? Non, Marta, xa negas que a cabeza, contanos. Non, eu creo que non. Sinceramente, creo que somos moito máis individuales, pensamos no noso beneficio, no que nos poida beneficiar a nós mesmos, simplemente, e non en contribuir como sociedade, en organizarnos en todos xuntos. Estamos moi polarizados, cada un coas súas ideas, cos seus ideais, e non somos, creo que non somos capaces de xuntarnos como foron capaces aí. Uxía, ti opinas o mesmo? Penso mesmo que Marta, e tamén, sobre todo, que non sabemos darlle voz ás ideas que temos de forma que somos moito máis individualistas, cada un ir polo seu lado, por moito que penses igual, para xuntarse sempre vai haber algo que non cadre. Pensades entón que nos costa máis mobilizarnos que xeracións anteriores? Sí, para mí sí, e de feito sería moito máis fácil, porque agora co tema das redes sociais e así, pois sería moito máis fácil subir algo a unha rede social e decir, pois, veña, hai que facer isto e tal, pero sí, é o que dicían os meus compañeros, eu penso que agora só pensamos en nós, e penso que sí, non ten nada que ver en como era antes. José, opinas o mesmo? Sí, eu creo que é máis difícil tamén porque a min pareceme que hoxe en día moita xente como que xa non ten unha ideoloxía formada, moita xente igual non cree en algo por si mesma, senón que simplemente se limita a ler titulares ou cousas, e daquela non ten unha ideoloxía pola que pelear, e daquela que cando ti non crees en algo, para que vas pelear por eso, non? Pero temos cousas polas que deberíamos mobilizarnos, é dicir, vos pensades que os políticos téñenos en conta a hora de tomar decisións? Non para nada. José, un no rotundo, por que? Eu estou moi desencantado da política, eu non creo xa nela, o sea, voto porque hai que, o sea, por votar, por temos seguir o ese sistema, dereito, pero non creo para nada no sistema político. Eu creo que o único interese é votar 4 anos máis, e agora moitas promesas para enjatusarte, pero despois que che den polo cu estes 4 anos. Eu non creo para nada na política. Marta? Eu, se che digo a verdad, de política non teño moita idea, pero bueno, sí que é verdad que a veces sí que contan con nós, pero maioritariamente penso que non. E bueno, eso non nos axuda moito. Por aquí, tedes a mesma opinión que os vosos compañeros? Pensades que non pensan en nós a hora de tomar decisións? A min pasa un pouco como Marta, en política non bueno, entendo sodes moito. Ainda noviñas, sí, é certo. Pero sí que penso que moitas veces tenden a facer cousas para que nós pensemos que nos axudan, cando ao final, por outro lado, nos están perjudicando. Por exemplo, o tema das axudas cos alquileres, por un lado beneficiábanos, e por outro estaban aumentando os alquileres dos pisos. Por moita axuda que deas, non mellora nada a circunstancia. Estabas agora falando dun tema dos alugueiros. Que temas pensades que nos preocupan e que deberían de abordar os políticos, Marta? Os alugueiros, Os alugueiros? Algún outro tema? Partindo de tantos outros, quero decir, estamos nunha sociedade cada vez máis empobrecida, me parece a min, que non podemos optar a vivir solos, senón é con grupo, persoas de 30 anos que para poder optar a un posto de traballo, que falamos de, vale, deron un posto de traballo en tal sitio, e non poden traballar en tal sitio porque non teñen onde vivir en tal sitio. Pode pasar aquí mesmo en Cerceda, que non temos onde alquilar, onde vivir, precisamente por eso. Creo que é algo que é o núcleo, é onde facemos a vida, é o núcleo onde podemos desarrollarnos, é onde podemos reinvertir, onde podemos mercar, onde podemos reinvertir o que gañamos, e non podemos porque non temos onde vivir. É algo básico como é a vivenda. Uxía, algún outro tema que pensas que deberían abordar? Pois ahora mismo, non sei,
non se me ocurre nada, porque o da vivenda é o máis fundamental ao fin e ao cabo. E por aquí, que temas pensades que deberían ter sobre da mesa os políticos? Eu opino como ela, sobre todo a vivenda. De feito, como dixen antes, estou estudiando na Coruña e tuve que ir a vivir ali, e para encontrar piso, pois foi moi difícil. De feito, somos 4 no piso, 3 e máis eu, e foi-nos moi difícil encontrar porque os precios estaban polas nubes. José? Pois, non sei, antes que a vivenda, eu creo que igual sería fomentar a inversión neste país. O sea, non asfixiar a autónomos, a empresas, todo eso, reducir impuestos nese sentido. Creo que parece máis prioritario que a vivenda porque ao final tens que traer riqueza ao país. Entón, eu creo que deberías empezar por eso. Ao final estás facendo referencia ao emprendemento. Sí. Porque é certo que aquí en Cerceda vos como veciños seríades testemunhas de que moitos negocios pecharon as súas portas e outros moitos, pois, que as abriron. Pensades que agora mesmo a mocidade nos interesa emprender? Non. Pero porque eu creo que tampouco hai interese en emprender, moita xente, tamén eu por moita xente que teño falado, igual é encontrar un chollo, botar aí hasta jubilarte, pues, ter para vivir o mínimo e non interesar en emprender, en ser autónomo, crear unha empresa ou que sexa, crear algo riqueza, por decirlo de alguma maneira, sabes? Non sei, ter un estado de vida un pouco superior. Simplemente creo que moita xente se limita a traballar 8 horas, para vivir 8 horas, para dormir 8 horas. Bueno, ti antes comentábanos que tes aquí un negocio, como foi ese proceso de emprender? A ver, un negocio como tal, bueno, pero sí que, bueno, non sei, é jodido chegar á xente, desde aquí, pois, bueno, sempre que traballei con xente ou que vendín cousas, sempre foi online con xente de fora. Eu aquí, ao final, en Cerceda, Galicia, España, non... Pensas que a xuventude precisaría de algún tipo de axuda para emprender? Económica. Sí, económica ou de formación incluso. Formación máis que nada, eu creo que o máis importante é saber, se ti aunque non te fan falta moitos cartos se queres facer algo, quero dicir, ti tes un ordenador, tes wifi, podes facer brigarías aí, pero non te fai falta moito, te fai falta conocimientos. Eu creo que tampouco nos enseñan moito a emprender na escola, nin en ningún lado, non nos falan despois da vida adulta, de impuestos e de moitas cousas que tens que facer. Eu creo que deberías empezar por eso. Marta, ti crees que os máis novos sentimos esa atracción polo emprendemento? Creo que antes era moito máis que agora. Sobre todo, se queres facer, por exemplo, queres crear aquí unha empresa ou algo en Cerceda, penso que é moi difícil porque, bueno, somos un pobo pequeniño, creo que non se pode atraer tanto a xente, e, por exemplo, se eu quero iniciar a miña carreira pois, traballando ou así, pois agora mesmo sempre che piden experiencias, sempre che piden cousas, e non che dan esa oportunidade de ter esa experiencia, entonces conseguir traballo penso que tamén é algo difícil agora para nós, para a xuventud, e nada, temos que seguir traballando e intentar ganarnos a todo o mundo. Así me gusta, con ese mensaxe esperanzador. Bueno, Marta, ti emprendiches, tes a túa propia tenda de fotografía, foi complicado? Eu emprendín, si é certo que non é negocio físico como tal. Quero decir, eu sí que partía dunha base moi boa, non é emprender dende cero, senón que a raíz de pandemia cerrou o estudio no que estaba traballando, entón xa partes dun posto diferente que é ter unha carteira de clientes, que é o máis difícil conseguir. Despois, o feito de emprender fai falta moito conocemento, ten toda a razón do mundo, porque entrei en un mar de modelo non sei que máis, que porque tes unha xestoría ao lado, porque que senón non tes nin idea, non sabes como iniciar, como seguir, como... Eso, cada trimestre como tens que facer, que é o que che quitan, que é o que non tes nin a máis remota idea. Fai falta moitísima formación ao respecto. E despois, pódese, quero dicir, é o que ti non necesitas moito para emprender, sempre que non queiras, obviamente, pois un local físico, que aí sí que xa fai falta unha cantidade de capital que non todo o mundo pode. Por iso a xente tamén opta por, oye, pois teño o meu traballo na oficina 8 horas, tranquiliño, ou non falo de oficina, de calquer posto, chegas a casa, desconectas. Porque, claro, unha persoa que decide emprender está seguido pensando no seu negocio. Seguido, ao fin e ao cabo non desconectas. E máis se teletraballando, quero dicir, ti teletraballas ao mellor no mesmo lugar no que vives, ou non, basta un coworking, ou basta onde sexa. Pero non chegas a desconectar, o móvil témolo 24 horas no bolsillo, ahora mismo é o
o maior mecanismo de captación de clientes que temos, polo menos no audiovisual, as redes sociais son o máis importante que temos. Entón, si é certo que non chegas a desconectar, é moi difícil ahora mesmo lanzarse a emprender sabendo que non vas a ter ese punto de descanso, esa tranquilidade a final de mes. Uxía, bueno, ti estás estudando, pero ti animaríaste a emprender o día de mañá ou pensas que é complexo? É un tema, en pensar, é bastante complexo, pero sí que hai, no instituto que estou estudiando eu, sí que hai moitos proxectos de emprendemento nos que podes participar, donde che ensinan todo o que fai falta, a documentación que tens que presentar, o que tens que facer. Entonces, sí que é algo bastante atractivo se tes unha idea de negocio, pero tamén é o que di Marta, non vas desconectar ao 100%, porque sempre vas a estar preocupado de teño que facer isto, teño que facer outro, teño que captar clientes, porque senón ao final non chega a nada. Non é o mismo que ter un posto de traballo nunha empresa que non é túa. Bueno, imos falar agora de algo máis animado, porque tratándonos de mozos e mozas novas temos que poñer sobre da mesa o tema do ocio. Que nos ofrece Cerceda neste aspecto, Marta? Bueno, agora vou tirar un pouco para arriba, porque como tenho unha comisión vou tirar para arriba, pero bueno, teño que decir que Cerceda caeu bastante, non sei como era antes de eu nacer, pero agora hai moi pouca cousa, temos que tirar de concellos veciños para ir, como sea Ordes ou Carballo ou mesmo a Coruña, pero bueno, agora veu a comisión da xuventude, entonces agora imos subir o ocio para arriba. Porque ademais estamos nun sitio que tamén se fai unha festa aquí. Sí, onde estamos agora, que se chama a Festa do Cochinillo, a finais de xullo. E nada, convido a todo o mundo que veña. José, ti que pensas que nos ofrece Cerceda no ámbito do ocio? No ocio, pois, home, no verán, sí, é o que di ela, o que é a festa do Cochinillo, que se fai aquí, pois, para min, non por ser daqui, pero para min das mellores festas que hai en todo o ano. Pero, claro, eso é no verán, tes a festa do Carmen tamén, pero despois quitando eso, aquí no pouco máis hai. Bueno, a ver, vos falades moito de festa, pero o ocio tamén pode ser deportes, tempo libre. Que nos ofrece neste aspecto? Porque Uxía, capitana do equipo de fútbol. Pois aquí temos o Atlético Cercedense no ámbito de fútbol, ten todas as categorías e agora este ano empezou co femenino, donde a verdade, sorprendentemente, estánse apuntando cada vez máis rapazas, bastante ben, a verdade. Pois iso dá gusto, animamos a que se apunten aínda máis. Marta, algo que comentar do ocio? Pouquiña cousa, si é certo que aquí eu creo que hai moi boas infraestructuras, o campo do Roxo está genial, hai pista de pádel, temos varias Atlética Silva, que tamén move moitísima xente, o clube de natación e socorrismo de Cerceda tamén ten un montón de adeptos. Creo que falta un pouco máis de crear máis asociacións quizás para o deporte e tal, pero en canto ao deporte eu creo que é un bo concello para iso. Bueno, contamos con un pouquiño de todo, festa, pero tamén do ámbito saludable tamén hai, non? Bueno, acabo de decir que aquí no concello de Cerceda hai 4 equipos de fútbol. 4? 4, está o Queixas, o San Martiño, o Rodís e o Atlético Cercedense. Así me gusta, aquí son deportistas. E agora xa para rematar, imos botar unha ollada ao futuro. Como imaginades a Cerceda nun futuro? Como vos gustaría que fose? Pois non sei, o pregunta difícil. Non vexo moito que prospere moito. Creo que antes había moitas máis cousas do que pode haber agora. Non por volver para a festa, pero, por exemplo, antes aquí había festivales, non sei, creo que había máis movimento do que hai agora. Entonces, pois, non sei, se non cambias un pouco, non creo que a ver, tamén non é só a festa, non, o que move un pueblo, pero é algo que me parece un pouco... Sí, que tira pola xente. Sí, máis que nada, sí. Porque negocios xa descarto. Bueno, nunca se pode descartar, hai que ter esa visión optimista. Marta, ti como imaginas o teu concello no futuro? Bueno, pois eu espero que siga así, é moito mellor. A verdade que eu estou moi contenta de haber nacido aquí e de haber criado-me aquí. Eu espero que nun futuro, pois, xa seamos grandes, así algún de nós pois, ten que ter algunha empresa aquí en Cerceda, pois que lle vaya genial, xa mesmo eu, ou calquera dos meus compañeiros, ou quen sexa, e que... Non sei, creo que somos un concello bastante unido, todo a rapazada sobre todo, e así, pois espero que sigamos así hasta que seamos abueliños. Bueno, estás demostrando que aquí a xuventude tira pola súa vila, Non, aquí está claro que a xuventude de Cerceda tira para arriba, E vos, por aquí, como vos gustaría que fose o voso concello nuns anos? Eu, máis ou menos como dixo Marta, que
que sexa mellor, que a xente conoza Cerceda, que haxa mobilidade, sobre todo, que se perdeu bastante nos últimos anos, e pouco máis, seguir así, con esa unión que, sobre todo, é o que di Marta, desde a escola, ao mellor, sí que se mantuveron grupos. Seguir nese bo camiño, Exacto. ¿no? Marta, a última palabra. Recalco o que dixeron as miñas compañeiras. Eu creo que as generacións novas, as novas xeracións son as que veñen pisando forte, son as que poden levantar un poquinho a Cerceda. Cerceda teñe que axudar, Cerceda ten que poñer métodos de comunicación con outras vilas, con outras cidades, ten que fomentar o empleo aquí, facilitar cousas, moverse un pouquiño de plans de ocio, pois mira, temos rutas de senderismo por aquí, que a explotación, por exemplo, temos un lago, o Lago das Encrobas, precisamente, que non só se vexa negocio en el en canto a meter unha hidroeléctrica, senón pois fomentar deportes náuticos que non todas as vilas o teñen. De feito, que aquí ao cerca, salvo o mar, non hai ningunha así. É unha posibilidade de explotación tan grande de atraer turismo, de atraer a xente que poida invertir aquí, que compre pisos, compre vivendas, monte negocios, que reviva un pouquiño isto, é o que lle pido a Cerceda. Pois con esta ollada cara ao futuro rematamos o programa. Mil grazas a todos por participar hoxe aquí en A Debate no Eirado. E nada, vos vémonos a seguinte semana, biquiños.